Sabías que o 80% do furto de audiovías nos museos prodúcese de xeito involuntario? As tecnoloxías actuais resultan ineficientes para este propósito. Os arcos acustomagnéticos tradicionais fallan en casi un 70% das deteccións, xerando unha fenda de seguridade crítica. Para solucionar este problema nace GuideGuard, un ecosistema de seguridade integral composto por unha aplicación de emisión de beacons, un dashboard de xestión en tempo real e o noso núcleo de detección, un detector BL e baseado nun microcontrolador ESP32 con antena externa de alta ganancia. Este dispositivo é o corazón do sistema. A súa importancia radica na súa capacidade para procesar sinais inalámbricos con precisión, permitindo identificar a posición exacta de cada guía e asegurar que ningún equipo cruce o umbral sen autorización. Pero, como funciona GuideGuard nun uso normal? Ao chegar, o persoal cede a audiovía ao visitante e activa a emisión de beacons dende a app. O usuario realiza a súa visita con total normalidade. Ao finalizar, entrega ao equipo, o coordinador desactiva a protección e o visitante márchase tranquilamente, sen falsas alarmas nin interrupcións. Analicemos agora as problemáticas que solucionamos. Comezamos polo caso máis común, os furtos involuntarios. Aquí vemos a un visitante que sae coa audioguía esquecida no pescozo. Ao aproximarse á porta, GuideGuard detecta o sinal activo e dispara a alarma. O usuario, ao decatarse do descoido, regresa de inmediato para devolver o dispositivo. Pero o sistema tamén é implacable contra os furtos con dolo ou intención de roubo. A pesar de que o usuario oculte a guía na súa mochila para intentar evadir a seguridade, a potencia de detección do noso nodo localiza o equipo. A alarma soa na saída, permitindo que o coordinador actúe rapidamente para recuperar o activo do museo. En conclusión, GuideGuard non só protexe o patrimonio económico dos centros culturais, senón que optimiza a operativa diaria e mellora a experiencia do visitante. É tecnoloxía intelixente ao servizo da cultura. Seguridade real para problemas reais.